cuberta o arrebe protegido por unha cápside que pode ser helicoidal, icosaédrica, unha cuberta o arrebe protegido por unha cápside que pode ser helicoidal ou icosaédrica. Os ciclos solítico e o lisogénico no primeiro prodúcese a destrucción da célula hospedeira. Os bacteriófagos teñen este ciclo. Por outra parte, no o lisogénico, estos son virus atenuados e